Non un programa, sino toda unha tempada do Baia Troula. Son Traspés de Vigo, cantan, bailan, tocan, fan de todo. E nós, dende o San Froilán de Lugo, despedimos programa e despedimos tempada do Baia Troula. O único que lles teño que decir é grazas. Grazas, grazas e grazas por acompañarnos todos os mércores, por facernos líderes todos os mércores e, sobre todo, grazas por pararvos, por estar con nós, por acompañarnos, por deixarnos falar con vos. Grazas ás asociacións culturais, grazas ás comisións de festas, a todas as orquestras, bandas, agrupacións de gaiteiros, charangas, a todos os que formades parte deste Baia Troula e, por suposto, grazas aos trouleiros e trouleiras. De verdade que detrás do Baia Troula hai un equipo maravilloso, todos os cámaras, a dirección do programa, os reporteiros, as reporteiras, a nosa Adela, a Amanda, a Noelia Salgado, toda a xente que percorre Galicia todas esas semanas, todo o verán para que o Baia Troula chegue ás vosas casas. É un verdadeiro luxo facer este programa. Agardo volver a vernos a todos vostedes o ano que ven. Agardemos que haxa moita máis troula. Vayan as troulas porque remata o verán, pero queda moita troula por Galicia e somos o que somos polas nosas festas. Así que aquí xa ven, temos ambientazo, temos o corazón cheo graciñas a vos e queremos ver, queremos que vostedes vexan como o equipo do Baia Troula despide o programa. Temos algo preparado ben fermoso que queremos que vexan. Remata o San Froilán e remata a Troula. Vémonos o ano que ven.